Manifesto conxunto entre a Xunta de Galicia e a Comisión de Coordinación e Desenvolvemento Regional do Norte de Portugal. Por tanto, para iso fai falta, parte dos compromisos que ten que cumprir Portugal, que se cumplan na parte española e, por tanto, mellorar o actual tren Celta entre Vigo e o Porto, que ten material obsoleto. Con esforzos, agora coas autoridades do norte de Portugal, para dar el traslado deste documento a acordos para seguir no procedimento para cumprir este objetivo e o que facemos hoxe, que se define este novo trazado. Recordo que son casi 15.000 vehículos diarios que utilizan agora mesmo esta licitación o proxecto de execución do trazado non o de hoxe, sino do que xa estaba aprobado anteriormente, a adquisición de centros de proceso de datos de servidores a disposición da súa encomenda de ir adaptando estes novos servicios. O primeiro, a proposta da Consellería de Presidencia dentro dunha varios acordos adoptados en materia de mobilidade. O primeiro ten que ver cun asunto de enorme actualidade moi relevante para Galicia, tamén para España, para Portugal, especialmente para o norte de Portugal. Falo da conexión de alta velocidade ferroviaria entre Galicia e Portugal. Como decía, un interese que se estende a ambos lados da fronteira, que xa foi tratado entre os dous gobernos, España e Portugal, a última vez na cimeira que le celebraron en Lanzarote, Cimeira Ibérica, do ano 2023, e a pesar deste interese conxunto manifestado polos dous gobernos, a nosa percepción, a percepción da Xunta de Galicia, é que os avances materiais e probablemente a predisposición a que os haxa non son iguais nos dous gobernos. Faltan avances polo lado español que equilibren o manifestado polo goberno portugués. Recordarán que hai uns días eu estuve co ministro de Infraestructuras portugués que me confirmou a decisión do goberno dese país en chegar nas datas expresadas ano 2032 á frontera con España, a frontera con Galicia, en Valença do Miño. Está presente, ademais, o presidente da CCDRN, Antonio Cuña, como testigo, como representante do goberno portugués no norte do país. Por lo tanto, entendemos que é necesario seguir facendo presión, no bo sentido, pero presión, seguir poñendo de manifesto que este é un asunto absolutamente capital, máis despois das dúbidas manifestadas na reunión da semana pasada polos representantes do Ministerio de Fomento, e o que fixemos foi aprobar un manifesto conxunto que será asinado mañán en Valença do Miño, manifesto conxunto entre a Xunta de Galicia e a Comisión de Coordinación e Desenvolvemento Regional do Norte de Portugal, a favor da conexión de alta velocidade entre Galicia e Portugal. Ademais, este manifesto xa foi remitido a diversas entidades territoriais, asociacións, organizacións profesionais, tanto de Galicia como do norte de Portugal, solicitando a súa adhesión. O documento, terán a súa disposición, por suposto, pon de manifesto a necesidade de que existe unha aprobación completa e realista de actuacións, investimentos e fitos para chegar a ese compromiso de que ano 2032 ambas líneas de alta velocidade se atopen na fronteira portuguesa. Por tanto, para iso fai falta, parte dos compromisos que ten que cumprir Portugal, que se cumplan na parte española e, por tanto, esa saída sur de Vigo sexa considerado como algo prioritario e iso implica que canto antes empecen as programacións, os orzamentos e as obras necesarias. Ao final pedimos que Vigo e Porto queden conectados por alta velocidade nun máximo dunha hora e, ademais, mentras non se produza este fito, ano 32, é necesario, tamén o pon de manifesto o documento que imos asinar mañán, que os aprobamos, é necesario mellorar, ademais hai moito marxen de mellora, o actual tren Celta entre Vigo e o Porto, que ten un material obsoleto, condicións de servizo pouco axeitadas, constantes averías, desplazamento moi lento, 2 horas e media, por lo tanto, tamén este documento demanda que se actualice con urxencia este servicio mentras non se chega ao escenario ideal de conexión por alta velocidade. Por lo tanto, seguimos aunando esforzos agora coas autoridades do norte de Portugal para dar traslado deste documento ás dúas administracións ao final responsables de que se executen, que son o Ministerio de Fomento Español e o Ministerio das Infraestructuras e Transportes portuguesa.